Sí, é verdade. Sí, parabéns. La Consellería de Política Territorial aportará la mitad del coste de la redacción del nuevo Plan Xeral de Ordenación Municipal de Ourense, un total de 522.000 euros. El alcalde de la ciudad, Francisco Rodríguez, destacó que la colaboración con el Departamento Autonómico permitirá reducir los tiempos de trámite del nuevo documento y, al mismo tiempo, agilizar las modificaciones puntuales del actual. Esta estreita colaboración, pois, de logo, nos permite asegurarnos, primeiro, pois que a redacción do novo planeamento resulte que sexa un planeamento políticamente sensato, socialmente xusto, técnicamente solvente e viable dende o punto de vista económico-financieiro. E por outra, nos garantiza tamén que en tanto non se redacte o novo PXOM, quede garantido o desenvolvemento urbano ordenado desta cidade a efectos de que non sufra ningún parón de consecuencias negativas para o interés xeral. La conselleira repasó algunas de las actuaciones de su departamento en Ourense, como la autovía Dozón-Ourense, que se abrirá al tráfico a principios de 2009, previsiblemente en la última semana de enero, o la autovía entre Ourense y Celanova, que con una inversión de 121 millones de euros estará también adjudicada a principios del próximo año. Quero, dende aquí, valorar positivamente o esforzo que o Concello de Ourense está tomando para liderar un proceso de elaboración do seu plan xeral que é absolutamente imprescindible para o desenvolvemento futuro desta cidade, deste concello. E ademais é un plan xeral donde o Concello de Ourense quere facer as cousas ben e, polo tanto, dotalo de toda a legalidade xurídica que permita que os disgustos, os sinsabores, as malas novas que este Concello viviu nos últimos meses non se repitan. E, polo tanto, traballando pola legalidade xurídica dese documento.